Persoal de Protección Civil e do Departamento de Medio Ambiente da Pobra están a probar estes días nas praias un novo dispositivo para a recollida de pellets. Mediante un triplo cribado, este prototipo permite separar as bolas do resto de material orgánico. Por último, incorpora un sistema de decantación con auga doce para que os plásticos saian a flote. Basicamente é un sistema de criba. Vamos facer 3 cribas con tres medidas diferentes e tentar, claro, que o que é da playa que se quede na playa. Por último, un sistema de decantación con agua dulce, para que se manteña moitísimo máis a flote os peles, e recollelo nun filtro. O sea, intentar solamente sacar o que é o pelo. A area, algas e os restos que se queden na playa e queda a playa. Malia que se atopa aínda en fase experimental, o prototipo está a dar moi bons resultados, permitindo retirar moita máis cantidade de residuo en menos tempo. De cara ao traballo das persoas, en vez de andar con coladores, etcétera, pois é moito mellor. Vais a mover máis metros cúbicos de arena en menos tempo, con menos esforzo. Tras esta fase de probas, incorporaránse melloras para corrixir as posibles eivas detectadas, co fin de patentar este sistema que podería ser de gran axuda para loitar contra a marea plástica que ameaza as nosas costas.